No BNG queremos os concellos ao teu servizo, para todas as súas xentes, pensados para ti. Porque ninguén mellor que a ti coñece a realidade do que precisa o teu concello. Porque nós entendemos a política como diálogo, cooperación, participación, sempre, sempre coa xente. Porque, contando contigo, contando coa xente, tamén desde os concellos podemos facer país. Xente divertida, xente distendida, xente a tua medida, xente. Porque entendemos a política como un exercicio ético e regenerador e porque o noso compromiso é coa xente. O voto ao Bloque Nacionalista Galego é o voto ao traballo, á dedicación, aos programas que procuran o progreso de todos, que é o difícil, e non só dos poucos, que é o fácil. É o voto á Galiza dos feitos e das ideas. Desde o BNG queremos construir unha Compostela dinámica e forte, que sexe exemplo para Galicia e para o mundo pola súa capacidade de progresar con cohesión social, desenvolvendo as súas potencialidades e desde a súa propia identidade como cidade de todos os galegos e galegas. Son a candidata máis nova do BNG. Estou orgullosa de que o meu partido se involucre cos maiores e que o faga de verdade, non só a hora de votar. E eu son o máis maior. Alégrome de que o BNG pensase unha vez máis en min. E estou moi satisfeito de que pensen na xente nova, que son o noso futuro. Queremos máis. Votamos BNG. As municipais significan elexir a política máis próxima, máis visible, os proxectos que nos tocan máis de cerca. Co BNG aquí en Lugo, co BNG nos concellos podemos avanzar cada unha Galicia diferente, dona de si mesma, conectada co mundo, e iso é bo para todos. Queremos facer un Vigo máis cercano da xente, un Vigo máis atento ás necesidades dos veciños e das veciñas, dos nosos barrios e das nosas parroquias. En definitiva, queremos facer un Vigo máis pensado para todos. Na Coruña necesitamos unha política urbanística para frear a especulación e para que os nosos xovens non se teñan que marchar. Os concellos son da xente. Faremos un bon uso do teu voto. Os alcaldes e as alcaldesas do BNG, con honradez, con honestidade, con humildade e cas mans limpas, non van ser nunca gobernantes obsesionados co cemento, co asfalto ou ca especulación. Son alcaldes e alcaldesas para gobernos preocupados pola xente.
Eses son os concellos que queremos, concellos orgullosos da nosa identidade como pobo e como país. Concellos pensados para ti. Xa sabes o que queremos no BNG, uns concellos ao servizo da xente, o teu servizo, pensados para ti. Porque ninguén mellor que a ti coñece a realidade do que necesita o teu concello, a súa xente. Nós entendemos a política como diálogo, cooperación, participación, sempre coa xente. Xente que enamora, xente diferente, xente inteligente, xente. Porque entendemos a política como un exercicio ético transformador da sociedade e porque o noso compromiso é só coa xente. Xente divertida, xente distendida, xente a tua medida, xente. Aquí está o BNG, coa nosa xente, cos nosos avós, coa mocidade. Un concello pensado para ti, para a xente máis nova, os rapaces, as rapazas, os nenos, as nenas, o futuro. Xente que enamora, xente que sorprende, xente que comprende, xente que non se vende, xente. Para que a xente poda ter unha escola pública cerca, para que a xente poda ter servizos para os seus maiores, para que a xente poda ter un acceso digno á vivenda. Concellos gobernados para ti e concellos pensados para ti. Xente divertida, xente distendida, xente a tua medida, xente. Votarás o BNG?